no nos pagaban, insultos, acoso, o sea, de todo, de todo. Ti, no me sirves, fora, a calle. Despois de movilizacións diante do centro e de acudiren aos tribunais, as traballadoras da residencia da terceira idade Valle Inclán, de Vilanova de Arousa, tentan implicar as institucións públicas, principais financiadoras da residencia. Este venres 9 concentrábanse as portas da Deputación de Pontevedra para visibilizar en un auténtico caso de terrorismo patronal. Creemos que, bueno, non é só un conflicto laboral, sino este tamén é un conflicto social. É unha empresa que ten, pois, un convenio coa Xunta de Galicia, dos cales 260 residentes, pois 130, 140 están conveniados, ten subvencións da propia Administración Pública e, polo tanto, a Administración tense que implicar en este sentido. A dirección do centro tentou limitar o dereito de Carme á conciliación laboral e familiar. Eu non teño un neno de 9 meses e non podía, non tiña con quen quedar con el, entón decidí pedir unha reducción de jornada. Ela dixome que non, entonces foi cando fomos a xuicio e ganei a reducción. No entanto, outra compañeira non tivo tanta sorte. Cando ela reclamou eso, pois ao pouco des, pideuna. Son dous casos exemplificativos da actitude despótica da xerencia do centro, que comezou en xaneiro despois das traballadoras exixiren os seus dereitos. O proceso deu lugar a 22 despedimentos, entre eles o da presidenta do Comité de Empresa e delegada da CIGA. Empezáramos a sacar un plus que tiñamos e un hasta garantizado, entón nos falamos con ela a ver se non lo podía volver a poñer e a contestación sempre pues, denunciarme. Entón nos denunciábamolo e a raíz desta denuncia foi cando empezou xa toda a problemática. E que a prepotencia ou despotismo do xerente Enrique Martínez cara ás traballadoras sindicadas parece non ter límite nen entender de normas ou legislación, incluindo coaccións, acoso laboral, insultos e maltrato psicolóxico. As insumisas que non son despedidas fican privadas de salario. Empezou a despedir, a non pagarnos, hai xente que leva 4 meses sin cobrar traballando, a unhas compañeiras nie paga, outras non. Os motivos dos ceses son deseñados segundo convén, unhas veces motivados en supostas faltas de profesionalidade, outras en maltratar os residentes. En todo caso, o certo é que as despedidas están sindicadas. El despedíanos dicíndonos que non estábamos cualificadas, cando todas temos unha titulación, que non rendíamos, estábamos bajo rendimiento, cando non sempre le sacamos o turno adiante, incluso houve unha temporada que non había directores na empresa e non sacamos a empresa adiante, solos os traballadores. No entanto, o xerente xoga a ser o capo de capi. Presume de ter contactos na Xunta, Deputación e mesmo de coñecer algún xuiz. Ameazou con acabar con todas aquelas que estean sindicadas ou formen parte do comité. Fixo que a xente se enfrente a nós. Ti non te unas ao grupo das malas, senón vas a parar mal. Vinde todas para o grupo das boas. Este individuo que se dedica é a convencer a xente, facer lavados de cerebro a xente. El por aí é buenísimo, parece a hermanita da caridade. Entón, todo o mundo quere moito, el fai moitas cousas, el é o bo da película, el vai salvando velliños por aí. Unha vez fora do centro, agora pretende forzar a revogación do comité cunhas novas votacións, atemorizando o persoal que queda. Paradoxicamente, este individuo denuncia na prensa as accións de radicais exaltados nas protestas para tentar deslegitimar as traballadoras, nun ton que deixa as claras a súa ideoloxía reaccionaria. Porén, o único exaltado que apareceu hoxe en SEA foi un home que se adica a facer seguimento das manifestacións das traballadoras e que podería ser un axente da patronal, segundo elas. Por outra parte, a sombra da fraude planea sobre todo o proceso, cunha cesión ilegal de máis de 40 traballadoras desde Viajes Silgar, propietaria do centro, a outra empresa, Nurtime SL, pertencente ao mesmo propietario, Francisco Janeiro. Non se pode decir o que queren facer con todo eso, porque a mí pareceme que hai algo sucio detrás de todo isto. Que necesitamos axuda, que non temos axuda, porque a ver, Inspección de Traballo estuvo dando largas, vale, sí, doulle unha multa, pero cando realmente o necesitábamos nin se apareceu polo centro, nin... A verdad que non nos sentimos moi respaldadas. A represión que está tendo as traballadoras é enorme, esta represión sindical non se lle pode consentir e, polo tanto, nos vamos seguir dando resposta coa movilización e caloite.